O Premio Barbantia á Cultura Galega recae nesta ocasión en Carlos Callón Torres, ribeirán ben coñecido, estudoso, profesor, poeta, gran difusor da lingua galega. Presidiu a Mesa pola Normalización Lingüística e autor, entre outros moitos traballos, dun recente éxito editorial titulado O Libro Negro da Lingua Galega, que amosa o maltrato que recibiu a nosa lingua durante séculos e que aínda segue a recibir hoxe. Premio Barbantia da Cultura Galega 2023 a Carlos Callón Torres, entrega a alcaldesa de Lousame Teresa Villaverde Pais e recolle Carlos Callón Torres. Ben, pois, moi bo día, moitísimas grazas polo premio, saúdo ás autoridades, en primeiro lugar a alcaldesa, sen dúbidas, as formiguiñas de Barbantia, que de unha forma tan teimosa continúan a facer todas estas maravillas que fan, todo o resto de autoridades, permitidme, claro, como ribeirense e ribeirán, que especialmente o que este o alcalde da miña localidade, autoridades tamén do corazón como Deira, non? Que ademais Deira no seu momento en que foi alcalde de Boiro levou a cabo a homenaxe a Ramón Martínez López e tamén que foi profesor no mesmo instituto en que estou agora eu en Lisboa, foi o primeiro, non? En represaliado. E como autoridades fundamentais tamén do meu corazón, pois hai moitas persoas aquí que eu admiro, aínda que non coñeza moito, e tamén como autoridades fundamentais, pois miña queridísima tía Pepita e o compañeiro dos seus días, Manolo, que aquí están. Hai un par de semanas, un compañeiro de traballo preguntoume canto me faltaba para me xubilar. Puxenlle cara de peixe. Eu sei que os anos van pasando, mas foi a primeira vez na miña vida que me colocaron esa cuestión. Eu retruqueille coa verdade. Como van as cousas, faltanme polo menos 20 anos. Ai, perdoa, eu non acerto moi ben coa idade da xente, desculpouse. Eu estaba habituado a que me botasen menos anos que os que teño, mas o retrato de Dorian Gray que gardaba no fallado, vese que vai rachando. Non me queixo, no entanto, pareceme mellor facer anos que non facelos. A alternativa convénseme bastante menos. É verdade que comecei cedo a ser un activista desta cultura nosa e a escribir. Eu tomei consciencia do idioma primeiro cando me falaron na escola do trovadorismo, e para min o de saber que se falara na lingua que estaba ao meu redor, que se escribira poesía con normalidade, ou había tantos séculos, para min foi unha cousa que me entrou na cabeza, e comecei a darlle voltas, non? E a ver como encaixaba co que eu levaba aprendido e desaprendido ao longo da miña vida. E xa cando entrei no instituto, e vin tantos profesores, profesoras, tamén hai algunhas persoas aquí que utilizaban o galego con normalidade, iso a min xa me terminou de romper e dixen, isto, a fala de meus pais é un idioma, non? E, por tanto, hai que usala con orgullo e levantar a cabeza. Sendo eu estudante do instituto, nomearonme responsável comarcal da Mesa pola Normalización Lingüística. E todas as semanas repartía materiais da mesa polas parroquias dun xeito un tanto frenético. Cheguei a ir polas portas, como se fose un vendedor de Biblias ou de enciclopedias. Tomara consciencia, como digo, de que a fala da miña familia era unha lingua e pensaba que o resto da xente tamén se tiña que decatar de como ia iso, que en canto visen os cartases da mesa e lesen os folletos estaba o asunto solucionado. Despois xa vin que facía falta máis tempo, que na cultura, como na política,
como no amor. Non se trata de dalo todo, senón de saber dalo. Un premio como este, entregado na terra que me conformou, rodeado de xente que me conformou, é tamén un momento de recapitulación, a pensar nas vidas que levo atrás, a onde me levaron os pasos. Recibir este premio fíxome constatar máis unha vez algo que sabemos todas e todos. Nunha certa parte de nós vivimos para alén do tempo. Hai momentos que duran toda unha vida. Hai moitas cousas que non fago ben, moitas. Por exemplo, son un pésimo debuxante. Meus irmáns poden dar fe diso, que me axudaban en primaria cando non daba terminado as láminas de plástica. Mais admiro, por iso, o talento e o traballo de artistas como Xosé Luís Beiras Manteiga. El contou do xis, como debuxaba con xis, non como algo que era aparentemente efémero e, no entanto, dura toda unha vida. Con 74 anos, contasnolo aquí, e todos estamos vivindo ese momento en que debuxabas con ese xis de túa nai. Comesaches o teu amor polo debuxo por un tío que che agasañou unha banda deseñada, escrito nun idioma que non podías entender nese momento, o francés. O debuxo e a pintura foron a súa resposta ao misterio, á falta. Soubo facer do enigma unha explosión de cores, de evocacións. Perante un cadro de Beiras Manteiga debemos lembrar que a ciencia non é a única posibilidade de achegamento ao saber, e que perante moitos rostros do mundo e da vida, o certo é que a ciencia é impotente. A arte tamén nos fornece de respostas a preguntas que ningunha ciencia pura é capaz de responder. Entendédeme ben, todas as chamadas ciencias puras son moi útiles e inclusive fundamentais para moitos aspectos das nosas vidas. Mas que é o que pode facer a matemática perante o trauma? Que enxeñaría é capaz de advertirnos do futuro? Que fórmula física nos permite soportar as grandes perdas da vida? Que profunda formulación da química nos acompaña nos fulgores do amor e nas radiacións do desamor? Cal é a tecnoloxía que nos explica o que nos convocou ao mundo? Tampouco as artes son capaces de dar respostas totais. Tampouco elas son omnipotentes. Porén, as artes son quen de se aproximar a verdades subxectivas e a verdades colectivas, ás cales non podemos acceder de ningún outro modo. No meu caso, ese achegamento inefábel foi e é a través da poesía. Se ese xénero continúa a existir nun tempo de presas e de consagración ao Deus do lucro, é porque continuamos a precisar quebrar a linguaxe, como cun martelo, para poder falar daquilo para o cal as palabras son insuficientes. A poesía a min serviume e sérveme para facer das feridas da vida algo mellor que padecelas. Nos versos procuro unha verdade. O meu outro vagar polo labirinto é a través do ensaísmo, da divulgación, da investigación, outro xeito de me orientar nunha certa idea da verdade. Non podo negar que no que fago tento que sirva para mudar un pouquiño o mundo, que hai unha vocación de intervención, mas tamén hai un outro motor, un motor de vida, a curiosidade, poder saber máis, poder entender mellor. Unha das miñas liñas de traballo pesquisador é sobre os estudos LGBT, de lésbicas, gays, bisexuais e transexuais. A diversidade de amores e de identidades é unha constante ao longo da historia da humanidade. A vida son 2 días e un deles vai mal tempo. Por que hai tanta xente a quen lle incomoda que as outras persoas poidan vivir o mellor que poidan no seu amor, no seu ser? Pois tamén a isto tento responder humildemente. O ano que ven publicarei, isto é unha exclusiva, o ano que ven publicarei Vidas e historias LGBT na Idade Media. Voltarei ali a falar, por exemplo, de como a metade dos textos sobre lesbianismo que se conservan en Europa medieval están escritos en galego-portugués. Comentarei tamén ali de novo como o matrimonio máis antigo entre 2 homes do que conservamos documento na Península Ibérica
e do Reino Galego. No 16 de abril do ano 1061, Pedro Díaz e Munio Bandilas prometeron estar xuntos, cito literalmente, todos os días e todas as noites, para sempre. Matisei nas miñas palabras que era o documento máis antigo dunha unión solemne de vida matrimonial entre dous homes na península. Mas iso non quere dicir que non teñamos exemplos máis antigos, porque os temos. No Centro Arqueolóxico da Barbanza consérvase dun valor histórico fundamental e ao que dedicarei tamén un espazo nese libro de próxima saída. Trátase da lápida que fala da unión afectiva entre Urso e Rufino. Como ben sinalan lingüistas e arqueólogas e arqueólogos, como por exemplo Xurxo Allán ou Hermin Stylow, a inscripción funeraria deixa claro que Urso e Rufino non eran familiares e non tiñan máis ligazón entre eles que un afecto profundísimo. Un amor do que deixaron constancia por séculos, por máis dun milenio, para alén dos lindes da morte. A miña outra grande paixón de traballo investigador é esta lingua nosa que moitas persoas teñen aínda por algo de menos, en importancia ou sen futuro. Como doe ver a tantas galegas e a tantos galegos que continúan a se cuspir no espello. No meu último traballo, o libro negro da lingua galega, tento explicar como nos furabolaron na cabeza o autoodio, a xenreira contra nós mesmas, contra nós mesmos, ou como nos martelaron tamén coa idea irracional de que o galego está condenado a morrer. Levan séculos a nos cantaren o responso, mas aínda temos moito por dicir nesta lingua que nos une. O futuro, tamén o futuro de Galiza, está por escribir. Eu sei que este premio Barbantia que se encarna no meu nome é na verdade un galardón colectivo para a historia de resistencia e de vida que hai detrás deses testemunhos de represión e silenciamento que compilo no libro negro. Cando terminábamos de comer, miña avoa Pepa facíanos recitar unha oración. Dios lo pague pola almiña de... Non? Soavos, non acontecía nas vosas casas. Comezaba por defuntas e defuntos que eu coñecía, que eu quería, como meu pai, que morreu na idade que eu teño hoxe, o cal xa podedes imaginar que non me é indiferente. Dios lo pague pola almiña de... Comezaba a citar nomes, non? Ese ritual terminaba cos nomes de persoas que eu só sabía que existían porque ela os nomeaba. Nese momento de trascendencia, onde se fundía a gratitude polo alimento, co sentirse membros dunha tribo, que alén da mesa do xantar, alén do coñecido, que pertencíamos a algo superior. Era o colectivo do presente e o colectivo das raíces. Cando terminaba a lista era, Dios lo pague non pola almiña de esta persoa, desa persoa, e de por todos os que van alá. E cando dicía iso, nesa mesa non estábamos só miña tía Pepita, miña avoa, miña nai, meus irmáns, estábamos moita máis xente, estaban en nós. Moita máis xente. Non sei que rostro ten, que ollos ten ese sereo que me outorgades, mas eu nos seus ollos vexo os ollos de moita xente que vai alá, como na oración de miña avoa. Vexo a cara de Mariano Vidal, que me ensinou tantos camiños e que plantou moitas árbores que aínda hoxe dan sombra e dan flor. Vexo os ollos de Plácido Betanzos, amigo da alma, camaradiña, e un dos mellores oradores que deron estas terras. Vexo os ollos que non coñecín de Cibrán Vilar, mestre represaliado, que era o responsável do partido galeguista na parroquia de meu pai, en Carreira, antes do franquismo. Vexo os ollos de Pepita Novás, que bordou a bandeira galega que colocaron as agachadas ao lado do corazón inmortal de Alexandre Bóveda, despois de o fusilaren. Vexo os ollos de meu tío avó Francisco Callón Pérez, combatente contra o franquismo, contra os golpistas, e sobrevivente dun campo de concentración en Francia. Vexo os ollos de Xosé Alberto Lorenzo, sorriso perenne, formiguiña traballadora e solidaria. Vexo os ollos de miña bisaboa Rosa Chousa, dinamita pura, de cuxa boca saían flores, peixes e mouras, máxicamente bella, eternamente nova. Freud dicía, aseveraba que a felicidade completa é imposible e que só hai dous xeitos de ser feliz nese sentido que nos venden ou que nos queren vender os libros de autoaxuda.
Os dous xeitos de ser feliz serían ou ser parvo ou pasar por parvo. Isto non significa, xa nos advertía, de que non haxa fulgores felices, horizontes de alegría. Freud completaba: a felicidade é o cumprimento prehistórico dun desexo infantil. Co de prehistórico quere dicir que non houbo palabras de vez para designalo, porque a prehistoria existe na sociedade, mas tamén existe nas persoas. Recolle aquí o premio Barbantia, o Sereo da Cultura Galega, o fillo máis novo do finado de Callón, un dos fillos de Francisco e de María. O Carlos Manueliño, que me dicía a miña avoa Pepa, que moitas veces me chamaba só como mi niño. Recollo este premio e volto a ser un grande millo, un rapasolo que soña con un día escribir. Recollo este premio, volto á miña prehistoria e síntome feliz. Este Callón fai chorar aos mortos, Noraboa.